Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, que tal estamos? Estamos comezando un novo programa do Como que non 5G, o episodio 6. Estamos facéndonos, sobre todo eu, que teño unha idade, a esta terminoloxía do podcast. Episodio 6, que é o que ven despois do 5, vale? Para os de letras, por se hai algún despistado. Temos o equipo completo no estudio, da gusto veros, están pa entrar a vivir. Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando RQR, poñéndose como o tenazas, Fran Rodríguez, que está comendo por parte de catering. Que non te agobies co do podcast, que se Carmen Porter pode ti tamén, Claro, por eso, que está comendo un arroz, unha tapiña de arroz de marisco. E temos tamén a Alejandro Martínez Pini, que é un home ao que se lle apaga a cámara un pouco e logo volve a acendérselle, volve a apagar, e ten que volver a acender outra vez. É o que ten o mundo da... Pero bueno, agora está... Así estou entretido. No, é que así non te vemos. Tens que darlle, mira, xa verás, para que a xente vexa como encendes a cámara no vídeo podcast. Acéndea, porque se che acaba de apagar. No, está encendida. ¿Está encendida? Sí. Acabo de... Sí. Agora parece moi ben, pero fixeches como... Aí está moi ben. Llevo gif, Pini. A ver, a xente da radio di que está facendo? Está facendo como que se achega a cámara para darlle o botón. Bueno, e temos a Alberto Cuña, que hoxe é o último episodio, polo momento que está connosco. Bueno, tampouco pasa nada, que non lle estupen as orellas, volverá cando volverá. I'll be back. Como MacArthur as Filipinas. Sí. Como as oscuras golondrinas. Que non voltou. Bueno, teño unha recomendación, sabedes que últimamente moi fan do Dixit. fago unha recomendación de xogos de mesa sempre que comezo, e hoxe teño o Dixit Odyssey. E o Dixit é un xogo para moitísima xente, poden xogar, creo que ata, non sei, 15 personas, 14. Temos, sí, é un xogo moi de festa. Aquí podedes de 3 a 12, pero bueno. O Gallater, tantos amigos. Igual é horario. 12, de 3 a 12. Igual é horario, de 3 a 12 podes xogar. Non, 12, que sabía que eran moitos, non me acordo, de 3 a 12. Vale. É un xogo, hai dúas partes. Está o Dixit normal, este Odyssey que é o que máis recomendo, semellante, pero permite máis xogadores, máis interacción. É moi curioso porque o xogo consiste en unha jam session na que a peña ten unhas cartas que teñen unhas ilustracións espectaculares. Vou amosarvos algunha delas. Por exemplo, pois mira, cousas así que vedes. Entón, a xente ten unhas cartas con ilustracións, e o que ten que facer é darlle un título a esa ilustración, e que os demais xogadores, que tamén teñen cartas nas mans, adiviñen cal das propostas é a carta que o título que lle puxo, non? A carta que corresponde a ese título. E lembro que xogando un día con Fernando RQR, e isto... Esta chamaríalle o turrón e o títere. O turrón e o títere porque hai un lobo, claro. Vale? Entón xa hai un lobo que está facendo como un titeretismo cunha marioneta con a ovella, vale? Bueno, pois iso. Pois entón a xente di, pois, pero se é moi doado e todo o mundo acerta, o único que non gañas ti. Claro. E se tamén se a pos moi complicada non acerta ninguén, pois tamén avanzan todos menos ti, vale? É moi divertido. Sí, foi moi fácil de entender tamén. Bueno, é moi conceptual, pero vamos que ben explicado. Digo unha cousa, Carlos, es un visionario porque estando como está o precio da luz, sí, que fixeras esta sección de xogos de mesa que son analógicos, non tiran de... No, claro, non tiran, pues está moi ben, claro. Bueno, hombre, tens que ter flexos a cheja. Tens que ter acendidas as luces do flexo con pilas, todo. Claro. Pois Dixit Odyssey, ademais, sabedes o bo que ten este xogo é que na caixa original traen, non me acordo, X cartas, pero van sacando novas actualizacións, novas caixas con máis cartas, máis 2.0, ilustracións. 3.0, 4.0. Aí debe haber polo menos que eu lembro agora mesmo como cartas xa dos Corintios, moitos cartas a San Pablo, 7 ou 8 actualizacións de cartas. É moi recomendable porque se xogas moitas veces, pois logo xa se repiten, xa te sabes de memoria. A min gústame outro, Pixit. Pixit e Dixit, sí, que é Mr. Jeans, que ese non o temos en xogo de ese é o meu gato. Son malditos roedores. Aí está, ese é o meu gato. Sí, sí. Gato Jean. Sí, chamase Jeans, o gato de Pini, o cal denota unha idade, aínda que está igual. Hai que ver como era do doblaxe antes, ¿no? Porque o gato falaba andaluz, eles falaban eran cubanos, ¿no? Mexicano. Non, era Oye, pez, hijo de gato andaluz.
Un era cubano, eu creo que mesmo Cubano, os outro dous mexicano. tiñan, sí, un era cubano, Estou outro contigo, mexicano. estou contigo, Gato. Carlos, tes razón, tes razón. Uno Era- era o que dicía, Vamos, Pisi, que viene mi allí. ese era o cubano, penso. Correcto. Sí, E logo había un que era de outra rexión indeterminada de Centroamérica. De sin español dúbida. neutro, que Oye, era unha este- cousa que se levaba moito antes. Isto está en español neutro. Acorda- Ten un acorda- acento terrible, non Acuérdate está. daquelo de Sí, Bert, qué bueno que vinieron. Sí, Ciber, tamén, tamén, certo, Ciber, certo. que era unha foca. Bueno, A muller que é un animal. A muller do foco. Al muller do foco, Efectivamente. que é un elemento que neste programa a veces danos certos disgustos. Bueno, imos empezar o programa porque estamos ya, claro, que estamos por todo alto. Hoxe vimos de festa dixemos, veña, que facemos? Imos gravar un episodio do como Claro que non. que sí. Pues Pero a las 3 da mañá, por algo. claro, pero para nós son as 3 da mañá, para outros as 5 da A tarde. sete Que cuarto. claro, bueno, ti come, miña rula, ti come que comezamos o como que non dalle a sintonía. Aí estamos. Que tempada estamos a facer? Isto ao mellor non se debe dicir por falsa humildade, pero que tempada estamos a facer? Eu non sei a xente que nos escoita, pero eu estou pasando os mellores minutos da historia do Como que non nos últimos programas, así de claro. E non prometemos defraudar hoxe porque temos moitísimas cousas por diante. Temos a sección de Fernando RQR, que este ano chamase o Camaleón, pero aínda non nos proporcionou a sintonía entón. Correcto. Claro, entón Xa imos pa- poñer Cheira Kashmir igual. Sí, vale. Aquí en África. ¡O camaleón! Sí, bueno, Vale. non lle deas ideas. bueno. Non lle deas ideas. No digo nada. Mellor deixa que el No, pero, Bailar. pero me gústame fai se te parece a Sinto Alberto cando me toque. Vale, Fai- vale. El tira a sintonía, ti camalea un par de veces, o xa Camaleón, despois vou camaleón. tirando. Bueno, eso aínda non, espera, vaite preparando porque aínda queda programa Eu antes. toco coa boca por debaixo unha trompetiña. Como Ya xa zafa? Como tira. zafa Fernando das responsabilidades? É impresionante. O sea, outro, non, é que noutro programa xa non estaría traballando. Pero no, bueno, no, e logo dirá que hai que non me deixan expresarme creativamente, tal, e bueno, en Cortando fin. micro. En fin, bueno, nada. Imos comezar o programa con efemérides aleatorias porque é algo que nos gusta e imos abrir Aleatorias. aleatorias. Eu teño O 20 que? O 23 ou 20 de, No, a de ver. 23 a 27. Mira, quero dicir yo. Porque non é máis alto, Quero igual dicirlle a sale- xente, mira, fixadevos, joder, que sempre es que teño do 1 ao 31. E logo cando lle damos a generar, que é o botón que hai, é que non hai xeito de que sexa unha máis por baixo dos 20. Bueno, a ver se hoxe hai sorte. Dalle aí, A ver Alberto. se vai ser o meu dedo, non. A ver, dalle. O 12. Tanto criticar. A nena bonita. Claro, sí, sí. Os dous parrulos. Bueno, 12, temos 12 e agora imos poñer Eso é para rule e medio, non? Porque o 12. imos poñer aquí o mes, dalle aí, a ver que sae. Que? O 2, febreiro. Vale, 12 de febreiro. Moi Bueno, ben, bueno. bueno, Que é un bon repartido hoxe. Vini, cuidado. Bueno. Cuidado co que veñe. E imos ver que hai, porque isto é completamente en directo. Estamos buscando en directo. Alguén estaría preparando San Valentín o mellor. Claro. Claro. Mira, Claro, o 12 de febreiro, Francisco, Sí. é o 43º día do ano no calendario gregoriano. Home. Perfecto. Hai moitos Directamente acontecementos. from Santo Domingo de Silos. Sí, tal cual. Hai moitos acontecementos, estou vendo, por exemplo, hai cousas que Hai hai cousas que non. O mellor Por exemplo, un pouco tráxica. Claro. O 12 de febreiro de 1554, Tate, tras non un sei ano que- de estar engaiolada, Juana I de Inglaterra é decapitada por traición. Pois isto, Ya. por exemplo, por bromitas, pois non. Bueno. Pero esta sí. Esta sí. Vale. O 12 de febreiro de 1719, nos Países Baixos, fúndase Cuidado, a Onderlinge. Onderlinge, a compañía de seguros máis duradeira da historia.
vale? Repito outra vez para que teñas unha idea. O 12 de febreiro de 1719, nos Países Baixos, fúndase a Onderlingue, a compañía de seguros máis duradeira da historia. Oxe, non estás tan subidito de Pini. Vale. Aí. A ver, é que cada ano toca o que toca. Esa puedo fundar a Chiquito da Calzada, mellor. Claro, bueno, a ver, Handerlinge, Fringe. quen sabe, o mellor non me vou dicir esas cousas, que Eu esteamos vexolle- quitándolle cousas a Pini de diante. Eu creo que Pini prefire facer chistes coa decapitada. Sí, bueno. Pero Pois non, eu vexo a mesma actitude Z Tangana que a semana pasada. non pasa, mira, xa está preparado cando dá a Aí vai, volta. aí vai, aí vai. El diríxese aos botóns Sí. e iso quere dicir que estamos máis que preparados para escoitar a análise en profundidade de Alejandro Martínez Pini. Teño moita curiosidade por saber que vais pasar hoxe. Ti tamén, non? Onder dixeches. Sí. Onder o Linger despois foi un concurso de televisión que botaban na dúas que presentaba Ramoncín. ¡A se tiene Pini! ¡Bravo! Que aseguraba a compañía posiblemente o premio. A Setién de Pini sempre este ano máis arriscada que nunca, pero nunca defrauda. É un saúdo a Todo Ramoncín. chegará, Un saúdo a Ramoncín. Escoita moito Ramoncín, por certo. Pois é posible, cuidado. Ah, Eu coñecino, eu coñecino en persoa, Sí. e leveime Unha hostia. é unha persona con moitas capas tamén, Ramón. Non, leveime unha... Sabes cando coñeces a alguén e Un dices... café. Do que dixeches. Sí, sí. Pois leveime unha grata sorpresa con el agradable sorpresa. Doufe. Cando coñeces a alguén que diste e ao final que pois non, pois este ben. Foi a miña experiencia. Tiña brillo nos ollos. Non, daquela xa non se botaba rollo. Non, xa non tiña pelo Non whisky tiña- nin no, nada no. destas características. Xa. Nin escupía o público, nin me sabollo o Nada, público, nada. Non, daquela non, xa era O outra. polo frito era. Vale, O rei do polo frito. Café. Sí, señor, café, sí. Ai, Oi, dixe unha marca. Non, que pasou? Aquel estaba pensando en Juanito Navarro, mellor. En Ramón García. Madre mía, coa capa castellana. Bravo. Feito fixen unha broma que pasou por alto, que eu sorprendime moito, porque dixe, pois a broma estaba ben, dixe que era unha persona con moitas capas. Claro, pero non era Ramoncín. Pero non me Pensei que era un comentario máis así, en plan. Máis en profundidade. Sí, máis en profundidade. Que ben coñece Fernando a Ramoncín. El dixo. Escoitei o "Vou programa e facer- dije, vou facer un- Ramoncín e dixo, será o Gran Prix ou algo, Pepe. Pini ás veces ten as súas cousas. Pepe, Escoitei te o programa. viche a familiaridade como a min, non? De, pois debe conocer a Ramoncín. El dixo, vou facer o que fixo Alberto hai 2 episodios e vou coller A reviravolta. No, vou coller a sintonía dunha canción e a letra doutra e vou mescurar todo. Pois isto foi unha cousa. O mellor sería pensando, por que creería que Ramoncín era moi mala persoa? Sí, Porque sí, era Ramón sí, García. Joder, o campechano que era. Das badaladas con Ana Obregón. Pero llega coa capa un desconfiaba máis. Claro, claro. Como diría Matías Pras, Ramón García, un hombre bien capado. Sí, sí. Bueno, imos comezar o programa coa primeira sección de hoxe, que é a sección para cinéfagos. Maravilla. Porque Oi. temos a grandísima sorte de contar esta tempada con Dani Lorenzo, Dani Paquitov, e sempre nos propón cousas que nos vai contar agora en canto escoitemos a sintonía de Cinema Paquitov. Dani Lorenzo, como estamos? Moi ben. Moi ben, nos encantados. A ver que traes. A última vez estivo tan ben. Pois, tan ben. é un remake. É un remake, É un remake. Vivimos ben. en tempos de remakes. Porque traio de novo títulos
cos que se estrearon películas coñecidas por todos noutros países. Que ben, que ben. bueno, Pasámolo tan ben hai 3 episodios que hoxe repetimos. Bueno, espero que se xean bueno, a peor foi a do sexto sentido de como era o título aquel. Como era o É unha fantasma. É unha fantasma. Estaba morto, casi era o título. Tías ver, estaba morto e dixiste, pues sí. Estaba de parranda, non estaba morto, estaba de parranda. Bueno, imos ver que nos ofrece. Entón, eu digo o título co que se estrearon as películas noutros países e vos tedes que adiviñar que película é. Vale, A ver, isto é veña. como hai cousas, digo Alberto, para que non teñas medo, agora xa non é como concurso, isto é para listos. Entón, bueno, nos podemos ir aportando, pero que vais a ver a Fran Rodríguez. No. Non sempre, Ides a adiviñar A ver. porque a primeira película que traio titulouse en China O grande home mono parvo vaise dando nos xenitais coas árbores, Eu sei calé. Creo que sei calé vou dicir, Sí, cal. Vos sabedes? Eu diría Tarzán. Eu vou dicir Fran de la Jungla. Fran No, George de la Jungla. George de la Jungla. Eu non quero decir nada, nin quero meterme, Fran, pero Hoxe non é meu día. pero Hoxe non é meu día. Hoxe o nivel está… No, é que a terceira strike ten que sair. pero bueno, si George de la Jungla ten máis sentido que Tarzán, sí. Eu diría que King Collón o King Kong. Neste caso polos En árboles nas pelotas, ¿no? En Corea do Norte chamaron a Kim Koyun. Que Foi outra en traducción. japonés era King Wukonga. Sí. A bebida do Congo. Pois Fernando RQR acertou. ¡Bravo! Bueno, non acertou. Bueno. So de la jungla, de eso. El fixo adaptación do programa de televisión. Claro. Mamá, chico. Estamos no momento tate outra vez. Madre. Cando empezo así, remato mal, No me extraña. Bueno, vale. Veña. Imos agora cun título en Fran de la- Latinoamérica. Bueno, eso gustanme moito. Latinoamérica para todos os nosos ouvintes Sí, hai latinoamericanos. moita xente que nos escoita. Agora sí que aproveitamos para darlle un Hispanoamérica e saúdo. Latinoamérica. Como Sí, era señor. o tema? Porque o asiático era como máis literal, sempre. Sí, E que pasaba co latinoamericano? Era máis versionable. Máis poético. Un poquinho máis si… máis lirismo. Tengo outro Sí, ¿no? acento. Vale. Improvisaba, Tengo era yo jam rasgado. session tamén. Tiene otro acento, ¿viste? Tiene- claro. ¿No es cierto? Depende da zona de norte de Suramérica tamén. Que película titulouse en Latinoamérica Sí. e onde está o piloto? Ulo Ah, piloto. Viven. Ulo Ay. piloto. Viven. Ulo piloto. Ulo piloto. Viven, ti dis Eu- viven. Aterriza como Aterriza puedas. como puedas. Eu estou con Pepe. Eu estou aí con Pepe igual. Aterriza Ia como dicilo. Aterriza como puedas. Aterriza como puedas, era sí. Pois é correcto. Unha das miñas películas favoritas de sempre. Por, sí, eu revisei a principios do 2021. Porque no, do 2003. Sí, revisei nada e a verdade que me sigue a facer moitísima Cantidad de gracia. bromas por minuto. Sobre todo o de Karim Abdul-Jabbar é unha cousa que me… Claro. O de solo he venido a desearle suerte. Estamos con usted. Elaine, se lo he dicho en prosa, pero se lo repetiré en verso. Todos en este avión estamos en una crítica situación. El señor Striker es nuestra única salvación. Bueno, non, hai que dicir Grande, Pepe. hai que dicir que ten unha das esceas cómicas máis recorridas por parte de programas, sketch e outras pelis que a ringleira de Sí. cando lle dá o ataque Claro, de claro. pánico. Tranquilícese. Despois empeza a panear a cámara e aparece outro coa chave inglesa, con Ata un Hare Krishna. un bate de béisbol con pinchos, unha cousa terrible. Que feito ese trío dos irmáns Sacker con Abrams, Zeta, eso Zeta. Impresionante. é revisable, pero todas as que teñen, porque Sí. desde esas hasta Agarro como podas. Sí, sí. Bueno, mira, outro día estive vendo xusto hai 3 días, agarrado como poidas, 33 e un É a mellor das Sí, tres. sí, bueno, de feito non a puiden acabar de ver porque sabedes estas cosas de, bueno, vou ver algo, pero Sí. teño que marchar, me cachis na mare, entón quédame en está usted viendo, ¿sabes? Sí. E teño que recuperarla porque aínda me E a do ceremonia dos Oscar, ese é maravilloso. Espectacular. En Aterriza como puedas, encantaba más que lo de nitroglicerina.
Dinamita, TNT, bueno, que é o mesmo. Tal, vete a saber, xa o seguinte cartera, vete a saber. Era un pouco aquelo de a toda a historia das galaxias, de velocidade do son, velocidade da luz, velocidade estúpida, velocidade absurda, non? Mediante as liñas cinéticas, non, de luces, Spaceballs. Sí, Spaceballs, que aquí chamouse a loca historia das galaxias, que eran bolas de eran unha broma coas albóndigas. Claro, claro. Pero claro, era complicado traducir. Sí, aquí non tiña moita... As albóndigas do espacio. Pero Capitán Cambium, pásame el Vector, Víctor. Diálogos clásicos da... Estamos peiteando deserto e aquel cos peines enormes así, pareceme chorradas maravillosas. Bueno, en fin. Sí. Ben, voltamos a China. Vale. Sí. De novo, título moi literal. Xa. Moi literal. Bueno, hai que dicir que o último latinoamericano ia un pouco Sí, por na a mesma vertente chinesa. Sí. Que película titulouse en China Casei cunha prostituta para forrar cartos? Home, pues claro. Pretty Woman. Pretty ¿no? Woman, Esto- casei cunha prostituta sí. para forrar cartos. Pero é impresionante é impresionante como as culturas orientais xa lles dei paréntelles mal se non lle contan Pero que a película non hai boda tan sequera. É verdade que o que pero é un dice rollo práctico, é verdade o que dice é moi faltón. É que non hai que faltar. E aparte dá razón. Pero que aparte fea. en concreto porque non hai boda, efectivamente non hai boda na película. Sí. É para forrar. É para forrar cartos, claro. Qué desastre. Bueno. Estás buscando oye boas, grandes blockbusters. Sí. Voltamos a China. Sí. Sí. Bien. Que película titulouse Inusual equipo de ataque interplanetario? Ai, a que Bueno, media de coña, a ver, a que media de coña. Guardiáns de Guardiáns da Galaxia. Guardiáns da Galaxia. Gústame o detalle de inusual. Para que ninguén se leve a error cando vai ao cine. Claro, para que cheguen ali e digan, pois non son todos humanos, no, porque é A inusual. ver, porque claro. se sentas aí e ves unha muller verde ou un outro isto é inusual. Claro. Pero si che Un din mapache, inusual. Perfecto, crítica. entrada, xa non che parece tan Claro. Aforrándote a bueno. sorpresa. Sempre os chineses aforran a sorpresa. Sí. Sí, para que non A ver, haya... É unha cultura que non lle gusta moito o sobresalto, non? No, Digamos, no. non lle gusta moito chegar a un sitio e dicir non A esperaba. ver que vamos ver. No, eles teñen claro Home, que o mellor é algo cultural e se sinten ofendidos se un director intenta contarlle unha historia así con algunha sorpresa ou algún giro ou Sí, algo, claro, Digo, sí, bueno, no, por favor. Pero aquí en España hubo un caso terrible que foi Rosemary's Baby. Sí. É o maior spoiler da historia do cine aquí En porque plan, gracias. Amigo. La semilla del diablo. Punto. Sí. Eu que non conste- vayas a Acabo de aforrarche 2 horas. Eu que Pero é un conste que caso- son moi fan tamén de Shaun of the Dead, a película paródica de zombies, que en España alguén dixo, pois nin Dawn of the Dead, nin Shaun of the Dead, nin nada. Zombies Party, que é un título moi español, e xa queda feito. xa entenden. Queda feito. Claro. Xa entende. De feito, debesme, Dani, vouche pedir, se podes, para Sí. dentro de 3 episodios, o que falamos outro día, Vale. que son esas traducións dubidosas. Facemos a inversa. A inversas, traducións Sí, dubidosas sí. ao español, sobre todo, sí, de moitísimas películas, que agora, logo cando veu a moda de deixalas en inglés, non se notou tanto, pero que dos 80 para atrás eran ás veces abrallantes, perdón. Hai unha de un fan de Elvis, bueno, que era King Creole. King Creole, sí. King Creole ten unha traducción moi sincera que é o Rei O Criollo. Rei ¿no? Criollo, sí. Bueno, aquí chamouse El barrio contra mí. Oh yeah. Perfecto, Oh yeah. perfecto. No, o Rei son- Crioulo ao El barrio contra mí. Sí, aí está, unha traducción literal. Perfecto. Bueno, a ver, que temos? Temos, agora imos a República Checa. A República Checa, moi ben, Por onde- cambiando. A ver por onde salen. Gran cartelería a checa. Sí, Gran cartelería sí. checa porque se nesto dos títulos son imaginativos, o sea, de verdade invito vos a ver pósters checos de películas clásicas como Alien porque podedes alucinar. É unha abstracción Sí.
Absoluta. É unha prometendo fantasía. cousas que na película non Fantasía, suceden en todo caso. Fantasía. Iso perdeuse un pouco tamén, non? Sí. Sí, O dos sí. cartéis bueno, non sei, ao mellor non tanto, pero Teño que claro, investigar porque eso tiña un nome. Estes cartéis nos que os actores aparecían máis cachas do que eran en realidade. Sí. Eso ten un nome Esteroides. concreto. No. Ese tipo de cartelería ten un nome concreto. Ah, vale, Mili Vanilli dos cartéis. o milivanilismo. Pregúntame, en China como que non me gusta que a los tores les te ponga la minifalda, eso te da traducción tamén. En Pues plan, seguro que señor sí, con es probable. peluquín canta No, cancións. no, creo que en China era vete pa casa. Ah, vale. Pa casa ya. Vete para casa, que aquí casa. non hai toros. No, claro. En fin, bueno, a ver, Dani, perdón, checa. Unha República película titulouse Santa Claus é un pervertido. Checa. Santa Vale, Claus. a ver, imos entrar por A Santa de Claus. Billy Debe Bob ser Thornton, aquela de... Eu tiro por Chamaba. Bad Santa. Al Santa. Bad Santa. Bad Santa, Titularon ao chinés directamente. Bad Santa foi Santa Claus. Santa Claus é un pervertido. Xa está. Eu estaba pensando en solo en casa, xa ou algo así, dixe, a ver se lle daba aí un Turboman. En China dirían ademais, e o elfo é un enano. Sí. Para que non resulte inusual. Claro. Bueno, era un Santa moi usual. Veña, imos coa última. A Dani. última. En Francia, En Francia. Oh, Francia, imos Oh, pisar la, aí. vive la France. miña nai perdino o avión. Cariño encogido de los niños non pode ser. Non pode ser, ese non sí, pode ese ser. Miña Miña nai, nai, Marco. Ou son a casa aí. Sí, Ahí sí, puede ser son zona a casa. Sí, Sí. aí sí. Solo Son a en casa. casa. Son a casa, Son a casa, en son- Francia, miña nai perdino o avión. Bueno, Dúas está hoxe, ben, está ben. Moi ben, Fernando Requerde. Dúas hoxe. Estás moi Ben, ben. Bueno, ben, pois. Dani, Jungla Dani e- Lorenzo, gustanos moito esta deixa, sei que tes máis, deixa guardadas, pero eu creo que para a semana que ven se tes aí unhas cantas, creo que vai ser moi divertido revisitar Ao para revés. moitos, sí, porque bueno, eran aquelas épocas en que as películas de vaqueros para a miña boa estaban protagonizadas por John Wayne. Wayne, sí. De toda esa época, dun salto xeracional ao outro, pasou o de que Kirk Douglas Aí, que era o claro. pai de Michael Douglas. pero isto é real como a vida mesma. Isto Sí. pasou. Sabes que o meu compañero de piso cando estaba na facultade contábame sempre que o seu tío tiña unha cinta que ponía Clean Stanford. Tamén prometo unha categoría dentro de 6 programas Sí. de películas con título con rima do destape español No. de la época da transición. Por favor. Aí ten que Xa me sair tes gañado. Almanzor perdió el tambor en Calatañazor. Eso hai que velo. vamos. Eso hai que velo, porque además Entón, xa temos para dúas Que seccións ben, máis. que ben, pois Maravilloso, Dani, maravilloso. por certo lembrar que en twitch.tv Cinemanicomio, que é a canle de Dani Lorenzo, Dani Paquitov e todos os seus compañeiros, doutor Frusna, Finch, Nuska. hai moitísima xente, moita temática, moitos días de emisión, e a verdade é que é unha cousa para os cinéfagos e cinéfilos que hai que pasar por ali e velo, twitch.tv Cinemanicomio, e se non podedes velo en Twitch porque vos pasa como a min, que ás veces chegades unhas horas intempestivas a casa, logo está colgado en YouTube. En YouTube colgamos, Cine que- despois dun tempo, colgamos os programas Claro, todos que en YouTube. podedes suscribirvos a YouTube, que é Sí. gratis. Eso como, ¿vale? se permites que está Sí. Andrés Pajares para que... Sí, por favor. Dani Paquitov, que es un genio espectacular. Hay que verlo. Ay, con el exceso de la gente. Dani Paquitov. Pues eso, pues Ai. Ben, prepárate, porque polo de agora estábamos ben, Eu estaba tranquilo. pero agora liou. ti mete cheira Kashmir e logo que fan, porque claro, hai que a xente ten que Pero ubicarse. podemos deconstruir, Carlos. Deconstruimos sección. Deconstrúe sección, pero Pero mete despois cheira eches pa Kashmir, mete cheira Kashmir porque logo Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. Aplauso para mí. aplauso para él, aplauso para él sempre. O xa clásico, aplauso para mí. Permitidme un Non, a ver, isto realmente é de construcción do propio, porque o camaleón
como ben explicaches a semana pasada, é unha sección que se esconde, muta, que se pois pode ter esta sintonía perfectamente, porque estaba moi currada. Permitinme E tirala é tontería. Unha nostalgia. Bueno, vale, moi ben, moi ben. Bueno, deixa... Que cansados, que cansos de verdad. De que? Do que traballaches? De todo. Bueno, bueno, que ser pai cansa moito, Xa estamos poñendo a venda antes da ferida. No, mira, hoxe trae algo moi especial. Yeah. Porque, claro, eu fun ou son ou vou ser pai. Estás na estás xa Estou no momento pai. Para nós estás entrando de cheo xa na paternidade, xa é un home o que respectamos un pouco máis. Quitámonos o sombreiro e É como unha especie de pai de Schrödinger, non sabemos si é, si non é. Correcto. A ver, que hai xente aquí que tamén é pai e non pasa nada, que decir, sobreviviu. Dani Paquito, Sí, un sí, exemplo perfecto. Bueno, non che quero ni contar. Pero vamos, que sí. Pero claro, estou a moita xente, en especial, sabes que sou o cómico máis sexy de Galicia, autoproclamado. Claro. Tes o cinturón ali? Sí, pásame o Pini, cinturón. detrás das túas costas, detrás das túas costas, detrás da propia Das cadeira. mesmas costas, Carlos. Na cadeira, aí tes aí unha bolsa. Sí, aí, saca, aí está. Sí, señor, aí está. Por favor, que estes o cinturón, aí vemos o cinto que o autoproclama neste caso como cómico máis sexy de Galicia. Entón, eu son unha persona fiel dende sempre, pero como que o ser pai xa rematan todas as ilusións que sin ningún infundadas. A ver, ti sabes o que estás dicindo na radio? Ti vas a escoitar o xardino que se porque acabas de dicir, vou ser pai, acabanse todas as ilusións da vida. Miña no, da xente. Da xente de que xente? Non estás entendendo. O público feminino. O público feminino. É masculino, Fran, é masculino tamén. É masculino. Tamén. O público en xeral. Todo público. Algún tipo de público que No teña momento- expectativas Insinúas sexuais. que os pais non somos desexados sexualmente por ninguén, non? Sí, moito máis, pero menos mal. as ilusións pero as ilusións baixan. A xente cando eu casei, Sí. hubo un loito. Sí, é verdade, houve manifestacións de fans histéricas. Fai 3 semanas. Bueno, eu despois xa me meto. Cousas de pais, Claro, xa cousas de pais, entenderás. Como digo os dos chamados, é humor de pai, sabes, non entendedes. Entón, eu quixenlle, digamos, facer unha pequeno panexírico. Sí. O teu sex appeal. O meu Agora mesmo podería Non o sei. preguntarte cal é o significado de panexírico. Bueno, pero gustame a palabra. Vale. Fixéchelo. Entón eu quixen. É como lle chaman os modernos onde fan pan. Vale. Entón, Eu son celíaco, dame igual. pan na A ver casa. se te estou entendendo. Tío, que queres pois darlle rendirlle honras Sí. a túa parte máis sexy que xa está perdida, non? Acabo de darme conta, despois de unha tempada e xa 6 pico. programas, que a relación, as sinerxias que existen entre Fernando RQR e Fran Rodríguez son as mesmas que existían na serie Los ladrones van a la oficina entre o personaxe de Antonio Resines e Anabel Alonso, que Antonio Resines dicía e dicía ela que dice mi Smith que fui yo mesmo. Vale, bueno. A mí tocoume ser Anabel Alonso, entendo, non? Sí, claro. Bueno, veña, dalle, perdón. Entón, bueno, estaba vendo. fixen unha especie de panexírico, como ben dicía, para honrar a toda esta xente. Sí, tranquilo, esto é normal así, esta parte. E de algún xeito lembrar a toda esta xente. Sí. A toda a xente É como que se o pai de Jorge Manrique escribira as coplas para sí mesmo. E xa dicirlles. De feito, o do Volcán da Palma foi por esto. Sí, xa. No. Que quero dicir que ti estás moi convencido de que podes matar esa parte sexy túa, pero eu non o vexo nada claro, Xa vai ser o exapil. Bravo. A sección de Pini, amigos. Grande, Pini. Por favor. Esta sería máis ben a disección de A Pini. disección, sí. Jova, que ben o paso Bueno. con ele.
Bueno, pois eso. Hai unha pequena advertencia ao principio da canción. Hai unha Parental canción. advisory. Sí, bueno, unha canción, claro. Camaleón, unha sección que vai cambiar moito a primeira vez. Eu pensei que era un xogo, pero é unha canción. No, podría ser unha cartulina. Unha pregunta ao fío de todo isto. Isto quere dicir que vas a abandonar o título de cómico máis sexy É que Galicia? estou pensando, porque os chavales tamén teñen que facer claro, teñen que comer. Eu que xa non agora xa non vou a Eu penso que tamén A ver. xa lle vai tocando a Pepe. Sí, no, Pepe, sí. Creo que a ver, algún día poderíamos chegar a facer o traspaso. dallo cinto a Pepe tamén, que está aí Eu detrás. teño o de segundo, pero Claro, o segundo, pero Claro, Pepe eso é xa- o cómico, segundo cómico máis sexy de Galicia. Autoproclamado todo. tamén, claro. Aquí non É fixemos. imbatido ao mesmo tempo. Sí, a ver, como non coñecemos a Ansón, pois fixémonos en concurso nin nada. Pero aquí estou. Entón, pode se ser. vos parece, Sí, sí. hoxe Aí está. vou lembrar a toda esta xente, a xente que o millor tirou meus trastos un pouquiño, Sí. ou o millor un día dixo, ai, eu non podo. Non Pero o non ser pai aínda tiñan esa ilusión. E agora xa Ahora fas. xa esa xente perdeu toda a O ilusión. sea que, segundo este discurso, Sí. quere dicir que unha vez que es pai, é imposible que sexas infiel. No. Eu sí, pero en xeral non. Vale. Non é extrapolable. Estás lanzando vale, mensajes contradictorias. Fer. entendo. Ponme a música, Pini, por Sí, favor. vai ser mellor. Ponlle a música. Yo. Vai ao principio, vai a... Advertencia. Isto é unha advertencia. Comezo dicindo que nesta canción, por protección de datos e outras razóns, cambiarei os nomes na miña creación, engadindo tamén algo de dramatización. Lembro unha tal Maripaz que chiscoume un ollo pola rúa. Era guapa e un encanto. Non choredes que R non valía para tanto. Martiña, Maruxa e Maribí coñecinas chateando por aí. Gústalles a miña voce como canto. Non choredes que R non valía para tanto. Rafa tamén quixo o seu anaco. Non sei que me falaba dun buraco. Fíxome as beiras ata quedar farto. Non choredes que R non valía para tanto. Nunca tiveron oportunidade, pero que lle vou facer son cousas da idade. O sinto, fora, bulide, marchade. Buscadevos un rapaz riquiño que estude ADE. Nunca tiveron oportunidade, pero que lle vou facer son cousas da idade. O sinto, fora, bulide, marchade. Buscadevos un rapaz riquiño que estude ADE. Unha vez nunha festa eu estaba un pouco tocado. Tiña que ser que no 15º licor café algo botaron. Cansado, non sabía nin onde estaba. E por estas chegou un rapazo que lle gustaba. Gustavo, non sei, sonoume raro. Xuntouse cunha rapaza e deixoume todo moi claro. Clara, por favor, para. Eu xa estaba xeonllado, pero denantes que escravos mortos. Vaya corpo que tiña, que teño, que carallo. Escapeime rápido como un rayo. Adeus, miña xentiña de Vigo. Xa o sinto polas das pontes. Adeus as pijas e as de monte. Adeus ríos, adeus fonte. Nunca tiveron oportunidade, pero que vou facer son cousas da idade. O sinto, fora, bulide, marchade. Buscadevos un rapaz riquiño que estude ADE. Nunca tiveron oportunidade, pero que lle vou facer son cousas da idade. O sinto, fora, bulide, marchade. Buscadevos un rapaz riquiño que estude ADE. Todos queren ser gato ya, se probar deste froito. Sinto moito, está desde loito. Chega o CQN, tírame a cinto e loito. Deixo preñada esta base despois do coidado. R o mellor do condado. Está xogando con lume, non dados. Tocados e afundidos os fados. Fadas e deuses teñen enfados co Cristo que deixei mondado. O mongo da música en galego tocado e afundido o teu estado anímico. O cómico máis sexy de Galicia with his son claro. Bring me the bottle. Yo, RQR na casa. Bravo. O sexy máis cómico de Galicia. Non quero máis ruido, xa está. Corta Pini, corta todo. Todos Moi para casa a dormir. O sexy máis cómico de Galicia. Este último foi un xiro. Sí. Foi o sexy que cambiou O sexy porque máis cómico de Galicia. Sí, porque os factores paternidade, no. antena- Pasa igual que cos pronomes. Igual. Que
Sí, sempre lle cadra nun retrouso un clarísimo que sempre trastoca. sí, pero bueno, así. cousas de, a ver, A lírica... Claro, A ver, por exemplo, a canción- Fernando o ano pasado, Adrica. cando felicitaba o ano pasado a Aninovo, en vez de decir feliz 2020, decía feliz 2020. sí, é lo que hai, bueno. Pero digo que a canción é vai un pouquiño de perdonavidas, Sí, bueno, pero ele... Bueno, é que son, claro. Bueno, Eso veña que quere nos... engadir dramatización, o sea, Claro. Estamos a piques de rematar o programa, quedanos moi pouquiño, algo máis de 10 minutos, hai 3 episodios, bueno, pois abrimos esta jam session na que imos xogar todos coa man inocente de Alberto Cuña, na que temos Inocente, non te bueno, digo que... temos na caixa do Como que non, na mítica caixa do Como que non, temiñas, un deles vai escoller o show Alberto Cuña e imos falar disto neste debate o show dos todólogos que ten esta sintonía. Dalle un pouquiño, a ver si... Últimos minutos de programa. Aquí dentro hai uns cantos. Podedes enviarnos, propoñernos temáticas para que nos metamos desta furna a través das nosas redes sociais, @como que non radio, Twitter, Facebook, Instagram. A ver, que teñan a súa coña, que teñan o... E que tamén vos preocupen, porque non dicilo. Claro. É un servicio público. Pode ser de todo. Voulle pedir a Alberto Cuña que sen ver, que remexe aí, que colla unha, e imos ver de que imos falar hoxe neste debate improvisado no que todo o equipo e o convidado do programa vai participar. Eu vou facer as veces de moderador. Bueno, ao mellor dou unha opinión tamén, tampouco pasa nada. A ver que toca. Pois hoxe O tema a min gusta moito. Por favor, fai os honores, dinos de que vai o tema. É un tema dulcísimo. Sí. Que foi dos chimos? Que foi dos chimos? Vaya. Que foi dos chimos? Bueno, pois... Vaya. pois os chimos gustábame moito hasta que morreu o do medio. A min gustábame moito, pero claro, ao final Morreu o pois xa Jero. non- Sí. No, En pero... medio de los chimos, claro. Sí, o do medio, que era o burato. O do medio dos chimos era o burato, ¿no? A min gustábame tamén xogar os chimos. Sacábamos moedas. O chimchimonis. Sí, logo hai xente que os fuma en papel albal. Sí, pero bueno, eso no. xa non o recomendamos. Imos centrar, porque a mí este tema interésame Sí. particularmente Sí, porque sí. hai unha serie de caramelos que desapareceron das nosas vidas sen ningún tipo de... Pero ademais moi recentemente, porque chimos había nas gasolineiras hai 10 anos. Quizás foron suplantados polos mentos. Pero No. é que podían convivir, porque Claro, non é pero un- No, pero suplantados, ainda no, agora hai un copycat nos estancos, eu os mirei nos estancos, que é como un chimo engañoso. Sí. Que é como é máis golosina, non é caramelo. Claro, pero ti estás falando destes tubiños. A ver, os chimos, por se alguén... A Claro, ver, entrade nas redes sociais e vamos colgar o que é un chimo. Pero conta para xente que non Vale, por se alguén non coñece os chimos. Os Eu, por chimos, exemplo. Viña, ti non ti No. seguro que comiches Sí, a mí chimos sí. porque non é de cando o teu avó ni nada. Os chimos existiron ata hai pouco. Bueno, os chimos eran uns caramelos de cristal, vale? Sí. De varios sabores que viñan nun tubo estilo nun cilindro, estilo Mentos ou algo así, e que eran de cristal e tiñan un burato no medio, que tiñan un anuncio do ano da Tana, que era chimos es un caramelo rodeado de un buen agujero. Y cuando miras por su agujero con chimos todo lo ves cambiar o algo así. Porque aparte que eran de colorines. Era de core, porque cada diferente cor, sabor, claro. sí, aparte ian envasados por parellas. Entón ian os de Moura, eran dúas. Dous caramelos. Os de fresa, dous, limón, os de laranxa. claro. Eso foi Noé que Cola. teñen que ir por parellas, eso foi Noé. Claro, foi Noé. Pero desapareceron de súpeto sen ningún tipo de explicación. Eu, por exemplo, ainda non me explico. Pois como os Bam Bam, ¿no? Que tamén desapareceron. Bueno, pero a ver, hai unha serie Ademais de... estaban grabados que poñía chimos no Sí, caramelo. sí, Era unha cousa. Se non cuidado. estaba grabado, non era chimos. Claro. Correcto. É que aparte, eu creo que os Bam Bam Eran chinos. Eran todos os chineses. Eu creo que os Bam Bam entran noutra categoría de galdrumada distinta. Que son chicles. Non, que se vendían, gomas de máscara. que se vendían por de xeito individual nos quioscos. E entón había
isto cos quioscos pouco a Pero pouco cando se foron vendían tamén que pedía, e os No, kioscos pedían un pitillo. eu compraba Sí, paquetes claro, de bambán. pero quero dicir que o quiosco tiña Había este paquetes e había- concepto de comprar Al por menor. Esta Por potestade, menor. esta potestade que lle O por concedía o menor. Estado Por unidade. de vender os bambán por unidade en vez de por paquete. Correcto. E logo, os chimos non se entende porque é un produto que podería estar perfectamente nas gasolineiras en venta porque o que era o empaquetado, o xito, o branding, o xito de vendelos O packaging. era por paquete. Por tubo. Sí, sí. Era por tubo. Entón, non sei que pasou neste momento. Desapareceron cos- das gasoliñeiras e ao mellor hai relación ao mesmo tempo que as casetes de Arévalo, por exemplo. Claro, pero as casetes de Adrébalo mellor teñen outro concepto. Pero estarán no mesmo lugar. Claro. Os Nun almacén de almacén como de Indiana Jones. No, pero Sí. o mellor que quebrou a fábrica de chimos, vaite ti a saber. Pero se que non sei. agora son todo multinacionais, seguro que mercaban que ademais non hai outro produto no mercado. Era internacional, chimos, ou só era daqui de Eu España? entendo que sería Entrei aquí, chamábanse Lifesavers, que eran como como salvavidas, como flotadores. Sí. O preservativos, lifesaver. Sí, pero non era, o mellor non comían pensando E a nisso. desaparición dos chimos terá relación coa aparición de Chimo Bayo. No, fueron contemporáneos, fueron contemporáneos. Convivieron. Fueron contemporáneos. A ver, que eu chimos, eu creo que Sí, na época de Chimo Bayo tamén se comían moitas cousas de colores. Sí, pero Os chimos. E de cristal tamén. Sí, como Correcto. caramelos pez, Sí, de pero que non cristal, eran claro, caramelos pez, que eran... por exemplo, caramelos pez, agora que tío sacas? Os caramelos pez. pero os pez siguen aí. Por iso, pois é algo que os caramelos pez continúan vendéndose porque Pola cabeza, que senón o carallo. No, nas gasolineiras venden pez metidos Así es, sueltos. soltos, pero por paquetes. Claro, Claro, o recambio para o dispensador. Correcto. Un vídeo que vos como cargaba de eso un a un por arriba ou por No, atrás. paquete entero como... Paquete entero. Claro. Sí. Bueno, pero es que estamos hablando de una cosa que me Sí. está poniendo nervioso. Realmente dice, ¿por dónde cargaba? Y dice, por el paquete entero, por detrás. Perdón, Boris, perdón. No puede ser. Claro, no. Claro. Estamos falando de ¿Cargas por delante o cargas por detrás? dos caramelos pez en sí mesmo. Os caramelos pez sí, é unha cousa que se manteñe. E os elf, aqueles? Ai, pois Hai alguén Cuidado aí, Os elf de Colan. Eses eran boísimos, os elf. Que Sí, picaban, eran ácidos. Sí. Pero mira, por Ese exemplo, facías un chupito con mitad ¿Sabes- de ponche, sabes qué pasa? mitad de lima, e que sabía igual. E que eu teño un amigo que foi a unha grande superficie recordas que os elf viñan por separado pero en tiras. claro. Entón botou a man así para levar uns de cloclo foise de toda a ristra e o colleron pero no momento. Ven pa cá, chaval. O peor ladrón da historia. É que te pillen por iso. Hai que ver. Non ¿Qué levo levabas? Un nada. caramelo Non levo nada, levas unha Claro, Coca-Cola do que León. era como as balas dunha Gatling en realidade. Era unha cousa así que Pero, por exemplo, eu podo entender que ese produto Sí. agora mesmo xa non se venda polo packaging polo empaquetado, que o mellor é máis complicado de telo ti pois iso, nas gasolineras, nun lineal destes. Pero é que non entendo como o dos chimos. Vaya lideira tes con chimos. No, é que me saiu o tema. Saiu o tema e Non digo, hai dereito. o que querería saber, habería que buscar, hai que chamar a alguén. Carlos. A ver, Carlos, A xente non nos mercaba. Toda a xente, todo os todólogos era porque ti querías que os chimos. No. Di a verdad, Carlos, si vou a esa caixa vai a haber outros 15 de papeles con que foi dos chimos, Carlos. No, está Chimos, Burmar Flash, está tal. No, iso non está. Pero mira, por exemplo, estou vendo aquí nunha páxina, estou buscando agora, Retro Chuches. Lifesavers. Lifesavers, que eran os orixinais. Sí. Son Americanos. 2,50. Pero son E antiguos. son da marca Wrigley. Ou seja, que si, ves como é unha multinacional. Pero mellor é unha copia que española. Pode Eu ser, estou pode ser. lendo aquí en un foro E hai que fans en en glúteos, España fabricaron Foro chimos. eran chimos fabricados e cando chegou a marca esta Wrigley. Comprou unos e absorbeu unos. exactamente e non E aí foise o- e aí Ou seja, foise chimos pois ao dende carallo. aquí, dende esta atalaya radiofónica, Sí. que eu como que non.
Quero, pero ademais enérxicamente mandar unha protesta absoluta a empresa Wrigley, como se chama? Que deixe de fabricar lightsabers. Claro, non, ou que lle fabriquen cambies, chimos. ou que dame En igual, España, Eu teño unha pregunta, Carlos. pero que non, tampouco pero atopo os Iba a lifesavers decir, ese. ti comerías lifesavers? Eu comería lifesaver porque, a ver, eu entendo a globalización. Xa te estás vendiendo. Non, pero que non Carlos. se atopan os Eu só imagino a muller de Carlos dicindo: "Déixate dos chimos, xa falarás cos teus amigos da radio." Como terapia. Pode ser. Tamén de paso pedirlle os das fragolosinas que, home, a ver, que se poden non cortar as comisuras da boca cando chupas, tamén sería un avance. Alguén lembra un caramelo que era silbato? A ver. Sí, hombre, por supuesto. O pitagol. O lollipop, Pitagol. ou No. algo así. No, chamaba. pitagol. Pitagol, era como unha especie de silbato, que facía. Pero non Ese hai ainda un vai. que era lollipop que era máis No, alargado e facías... o lollipop, non, o lollipop, ese era o pitagol. O lollipop véndese en gasolineiras, tamén sobreviven porque véndese por No unidades. Carrefour hai, creo. O pitagol, O lollipop. o lollipop, sí, Lollipop pero era como unha lollipop flauta andina. que non, non. Sí. O pitagol O era como un galladiscos chífaro de con fresa. versións dos ¿Eh? Beatles No. con lollipop. Ah, que aí Bueno. A canción de Siniestro acabo Total. de Silvo lembrarme- Rockabilly con mi pitagol. Acabo de lembrarme Correctamente, sí, por que favor. non sei se existe todavía, que era o bolón chicle. O bolón chico, sí. Mira, eu Sí, Que por aquilo favor. non había que o comera. eu dun campeonato que foi en Vigo. Sí. Aquí Campeonato de taekwondo, non? De Estamos taekwondo falando, sí. xa prescribiu. Ah, vale. Roubaches. Non roubo nunca. Usáchelo de bucal. Eu podo destrozar, pero non roubo. De coquilla. Comprei un bolón deses. Bolón chicle. Estaba moi duro. Sí. Coa risa, tirei no contra a parede e escarchou a parede do hotel. Xuro. Eu creo que non hai mellor anécdota para rematar esta temática. Non sabemos que foi dos chimos. Eu prometo que vou buscar a ver se Non o dubidamos. Non o dubidamos. Pero te fíxate como os de antes, o que comíamos antes, e aquí estamos. Aquí estamos, Cuidado. Bueno, hai que dar as grazas a Alberto Cuña que estivo connosco 3 episodios. Espero que o pasaras tan ben connosco como nos o pasamos contigo. Ainda mellor. Ainda mellor para un aplauso para Alberto Maravilla. Cuña. Os EP, vale, seguidos, temos Facebook, estades Sí, en Facebook estamos en los- Facebook, pois los EP, temos los aí EP. Temos aí unha ligazón que podedes entrar na nosa páxina e atopades e estades atentos dos concertos que próximamente van dar. Grazas, Alberto, un saúdo para Grazas a todo vos o grupo. de corazón, encantado de estar con grandes amigos nesta mesa, claro que sí. Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando RQR, o director de contidos Fran Rodríguez, danos controis técnicos Alejandro Martínez Pini, nos marchamos, pero non marchamos así a lo loco. No, marchamos con música en directo, porque durante estes episodios estiveron connosco 3 homes que ademais acabo de darme de conta que non dixen os nomes, de ben nacido e ser agradecido, e imos nomear a os 3 integrantes dos Three Roosters, que son Gilberto Misa a guitarra, Bruno Fresco coa voz e armónica e Fran Sánchez o baixo. Deixámosvos con The Three Roosters. Always in the sky, black hole in my room, filled all the rainbow and the soul swimming through. And after all my fears, I'll destroy myself, rolling out of town in the snow showing gales. In the end of the reasons, but all
taught your manners and scorn. Rather than make you steers, and I create a great song. A long defined line, and you told your hips go. Oh, the best labial phones, and try the greatest order. Consider this in your mind. The cheapest skin we brave for buys in the board of us lives. The reasons I told you manners and scorn. I'll be down and make you serious, and I create the greatest song. In the end of the reasons I told you manners and scorn. I'll be down and make you serious, and I create the greatest song. In the end of the reasons I told you manners and scorn. I'll be bound to make you serious, and I create the greatest song. In the end of the reasons I told you manners and scorn. I'll be down to make you serious, and I create the greatest song.